A conselleira de Política Social quixo coñecer de primeira man os servizos que presta o Centro de Día da Pobra. No transcurso da visita tivo ocasión de falar con algúns dos 20 usuarios con que conta na actualidade. Ademais, coñeceu as aulas de rehabilitación e de estimulación sensorial, así como as diversas actividades de terapia ocupacional que se imparten no centro. A aposta da Xunta por este tipo de servizos cuantifícase en cifras, cun constante incremento do número de prazas públicas nos centros de día. Nos centros de día triplicamos o número de prazas que había en Galicia de centro de día dende o ano 2009 e a día de hoxe contamos con máis de 3.300 prazas de centros de día. Soamente na comarca do Barbanza e xunto con Muros e Noia sumamos máis de 200 prazas que están parte delas neste centro de día e outras tantas pois tamén están no centro de día de Dodro, no centro de día de Rianxo, no centro de día de Outes e tamén no de Muros. Ademais dos centros de día, a Consellería segue a impulsar recursos destinados á atención dos maiores no seu propio domicilio, como de axuda no fogar ou xantar na casa. Destacan os novos servizos que ven de poñer en marcha o Departamento Autonómico para estender os cuidados a todos os núcleos de poboación rural. E a día de hoxe tamén novos servicios como son as casas do maior, pequeniños centros de día gratuitos espallados polo rural de Galicia, e tamén o novo autobús de coidados porta a porta que leva aos maiores que viven nos concellos máis rurais de Galicia servicios gratuitos de podoloxía, de optometría e tamén de estimulación da memoria. Servizos todos eles encamiñados a mellorar a calidade de vida dos maiores sen ter que sair dos seus domicilios.